Pois vamos alá. Aquí estamos. Aquí estamos, neste sofá que parece así. Que é bastante como que, Sí, ¿no? está- Mullidito. Sí, síntome casi facendo terapia. Sí. Bueno, tía, jo. Emocioname moitísimo. Xa A o verdad. dixeches antes. Pero emocioname de corazón que Sí, viñeras. xa o sei, xa o Agradecete sei. moito, tía. Joe, Nada, eu tía. estaba así como un pouco, estaba como un pouco expectante, ¿no? Porque decía, bueno, a ver, Marián, en que lío me vai En que meter. le... A ver en que lío me vai meter, que a mí estas cousas vánseme fatal. Pero Jo, pues bueno, agradezo doble que nada, estés aquí por eso, tía. nada, moi contenta. Sabendo tamén, Moi pues... contenta de estar aquí contigo. Sí. Sí. Bueno, xa o sabes que xa che contei un pouco, pero abrín este espacio do podcast. Era unha ilusión moi grande que tiña desde fai moito tempo. Buah, si pudera facer un podcast Sí. para pechar o proceso do disco e contar todo o que hai detrás das cancións, que a veces é máis importante que a propia canción e non chega á xente. E unha pasa por tantas cousas hasta que esa canción sale á luz, que parece un paquetiño así pequeno e insignificante que se olvida igual ao segundo día e diste, guai, a min, eu para sacar todo eso adiante tiven que vivir tantas cousas. E esas cousas son de tanto valor humano que me gustaría abrirlle un espacio a eso, porque creo que é realmente trascendente. E fai que conectemos co traballo de un de outra maneira diferente, non? Totalmente. A mí encantaríame ter esa posibilidade tamén. O que pasa é que eu ainda non me sinto moi preparada. Bueno. Sí, pero creo que, vamos a ver, para min, eso, compartir o proceso creativo e que a xente entenda por que eso está así, non? Que moita xente, cando falamos dos procesos creativos, sobre todo eu falo moito, por exemplo, contigo, ou, en este caso, xe que viñemos aquí, ou con moitas compañeiras e moita, ou xente apegada e achegada. E hai moita xente que ainda che di, a xente non lle interesa iso. E digo, pero como non lle vai interesar, non? Como non lle vai interesar? Por que está esta canción ou outra canción? Ou por que eu escollo este son para este disco? Que é un son determinado que ten un porqué. Sabes, que non é algo aleatorio ou algo con unha finalidade somente estética, non? Sino que vai moito máis alá. Sí. E é certo que a mellor a moita xente non lle interesa. Eu fago isto para a xente que si o necesita, que si lle interesa, e para a xente que, o sea, isto queda aí en internet, igual hoxe non lle interesa, pero pasado mañán entra nun proceso de búsqueda interior e de profundidade. O sea, obviamente, buscamos a profundidade fora cando a buscamos dentro. Non podemos buscar a profundidade fora cando en nós non estamos buscando ningún tipo de profundidade ou vivindo desde ningún tipo de profundidade, non? Que está bastante normalizado vivir sin profundidade, pero eu o que sí sinto é que o anhelo témolo todos. O anhelo de verdad están todos. Totalmente. Vamos, eu teño clarísimo. Claro, estaremoslo paliando o mellor que podamos, cas ferramentas que temos, proyectadísimos, pensando que isto nos vai a dar un pouco de vidilla, non sei que, pero o engaño a todos nos chega ao seu fin internamente. E todo o mundo tamén sabe, porque a maioría das veces hai xente que non sabe por que fai as cousas, pero hai outra moita que sí que é consciente. Sí. O que vai sendo consciente, o que distí a través dos anos, ou a través das experiencias, ou da xente coa que te vas atopando. Pero, bueno, eu mesma, hai veces que non sei por que digo, por que fago isto, non? Ou por que deixo de facer isto, non? Como, fago por min, fago polo que pensarán, fago porque eu creo que eso pásanos a todas, non? Pensar dende aí de como vamos a chegar a ese sitio e por que o facemos, non? Pero, bueno, eu creo que é unha cuestión de equilibrio tamén, de que necesitamos equilibrar as vidas, non? É dicir, vivir no profundo constantemente, eso machaca. Machaca tamén é too much, non? Entón, hai que ir compensando unha cousa coa outra. Sí. Depende o que entendamos por profundo, pero... Claro. Sí. Pero sí é certo que ir ao fondo das cousas é necesario en todos os procesos nos que vivimos, xa sexan cousas máis, en todos os procesos trascendentais, entre comillas, e non tanto. Pero logo despois hai que intentar relativizar todo, non? E o que falábamos antes, non? Que ao final, pois estamos aquí
por un tempo limitado. E para pasalo ben. Para pasalo ben. Estamos aquí para pasalo ben, por un tempo limitado, e somos un lixo no medio do mundo e tampouco o que fagamos nós, pois, bueno, pois está ben e xa está. Sí, sí. No, estamos aquí para pasalo ben, pero para min o profundo é ese pasalo ben, por exemplo. Sí. Ver que estou situada en esa paz e en ese pasalo ben inocente. Para min o profundo é a practicidade do pasalo ben. E pasalo ben implica tamén pasalo mal. Porque non podes sentir que o pasas ben se non o pasaches mal. Eso está clarísimo. É dicir, eu flipo coa peña que sempre está ben. E dis, iso é casi imposible. No, estar ben sempre é imposible. Sí. Pero eu sí que vislumbro varias capas. A día de hoxe, aínda que eu estea pasando un proceso duro, e ti sabes que me siguen vindo como a todos retos cos que non me apetecía lidiar, no? Pero hai un repouso abaixo que xa me permite gestionalo de unha maneira, non sufrilo excesivamente. Entón, eu, incluso despertando pola mañá, e se me preguntas como estás, digo, pois hoxe teño un reto con todo isto, e vou a ter que gestionar certas movidas, porque estáme vindo como... Claro, pero xa me vexo como separada de eso. Xa. Sabes, xa non o vivo en primeira persona. Estou fatal, menuda puta mierda, joder. Está eso no meu corpo e na miña mente, pero tamén está como esa outra dimensión de min que xa o pode observar. Entón, para min esa é unha gran diferencia de como de lidiar ca vida, sabes? En plan, podes lidiar en primeira persona todo o puto tempo. Sí. Ou en segunda persona todo o tempo. E iso para min é o cambio. Os retos veñen? Sí. As dificultades veñen? Sí. Despertaste do revés? Sí. Claro, como todo o mundo, vamos. Do revésísimo. E a veces despertaste e estás aí super chinada de a ver como vou hoxe, teño que facer, non sei que. Bueno. Sí, sí. E outras veces é que poso o machete e xa está, sabes? Piloto automático e veña, vamos para arriba. Pero bueno, eso é o bo da vida tamén, Sí, non? sí, Non podes sí. estar todo o día dándolle demasiadas voltas ás cousas, no, para nada, para en nada. absoluto. E non ten ningún sentido, é unha pérdida de tempo. Pensar está sobrevalorado, tía, non fai falta pensar para nada. No, eu creo que pensamos demasiado e a veces nos esquecemos moito do que sentimos. Non? Claro, vivir sentindo máis. Sí. Pensar tanto non fai falta. Non está tan ben, non? Bueno, tía, pois se che parece, empecemos polo principio, porque igual a xente que está escoitando, moita xente dirá, pois que maravilla estas dúas amigas que se están encontrando, pero quién es esta peña? Sí. Supoño que moitísima xente que estea escoitando isto conocerá quen eres, pero moitísima outra non o saberá. No, moitísima máis non o saberá. Bueno, supoño que ao final pues, quen chegue a este podcast chegará por ti e dirá quen é esa señora que está aí con Marian. Non, moita xente saberá, bueno, porque ao final eres unha persona bastante conocida en Galicia, pero outra moita, probablemente por generación ou por as xeracións anteriores ou estilos de música que non se moven tanto e tal, non te coñecen. Pero é importante que te coñezan. É moi importante que che conosan. Así que a mí gustaríame, se te sintes cómoda e se te apetece, que nos contes un pouco quen é Guadi Galego, sí, a que te dedicas, se fas muebles ou eres carpinteira ou que. Bueno, estaría moi ben, Eu creo que nos tempos que corren é unhas cousas que me gustaría ser carpinteira. E un pouco de onde ves, porque como falábamos, ti e eu conocímonos fai nada, tuvemos moi poucos encontros, eu sinto toda a confianza do mundo contigo, como se nos conoséramos de sempre. Ti sempre me destes esa confianza tamén, desde o primeiro momento, que te agradezo e poucas veces encontra eso. A mí, encontrar unha muller que fai cancións pareceme un acto de valentía. Entón, como sei moitas veces o que custa asinar unha autoría sincera e honesta dende un sitio como este que a veces que hai tantas cousas adversas, pois eu só por iso xa me merece un respeto e unha admiración. Entón, partimos dai. É dicir, pois xa te vexo como unha muller que está intentando ser honesta consigo mesma, moi valente. Entón, iso xa, para min, xa significa que tes todo o meu respeto sempre. Eso, para min, é o máis importante. Por iso, eu creo que tamén conectamos ben, non? Creo que é un punto importante. E se vamos a ver a quen son eu, pois eu son unha escritora de cancións, pero eu tamén me vexo como máis música, non? Porque na miña cabeza, pois, escribo cancións, pero
todo o que aderezan esas cancións, non? Penso nas cancións, no sonido, no porqué de cada cousa, e bueno, nacín pois nun pobo de Mar do Norte fai moitísimos anos, no ano 74, e dende aquela, pois, dende que son moi pequena, adicome á música, non profesionalmente, pero sí a música está dentro de min. Eu criei-me nun ambiente moi musical. No meu pobo, pois, había moitas asociacións que se dedicaban á música e eu estuve sempre moi vinculada, e de ali veño. Como da música tradicional, ou que? Ou non necesariamente? Da música popular do norte. Vale. E que despois tamén houve moitas asociacións que se dedicaron á música tradicional, pero eu estou formada pois máis na música coral. Vale. E nas músicas máis tabernarias, vale, por decirlo de alguma maneira. Veño máis de eso. Vale. E despois sí que xa me formei na música tradicional e, evidentemente, pois máis no aspecto máis clásico da música, ou da música moderna, ou de, bueno, ou de outras músicas. E despois, pois nada, despois a miña carreira pasa por a miña carreira profesional comeza con unha banda que foi unha banda moi coñecida aquí en Galiza nos finais do 2000, nos finais do 90 e principios do 2000, na primeira década do 2000, que eu estive nesta banda que era Berrogueto hasta o ano 2007. Vale. Super xovenciña te metiches. Sí, 23 tiña. Que fuerte. Sí, foi así como un acto absolutamente irreflexivo na miña vida. Tocaba e vamos pa diante. E estive 10 anos aí. Caramba. Sí, 10 anos. Caramba, tío. E despois decidín deixalo porque o meu camiño estaba acabado aí. E que eu son creo que unha década, non sei por qué, ao final sempre penso, por que as cousas se miden por décadas, lustros, non sei que. Creo que unha década é algo que define moito. Sempre falamos a década dos tal, a década os 20, os 30, tal. Para min todo vai en ciclos de 10 anos. De feito, estou acabando un ciclo de 10 anos. Entón, con Berrogueto foi do 97 ao 2007. Vale, joder. Sí. Despois fixen cousas máis pequenas que quería facer, cousas máis pequenas, de Espido nordestinas con Uxía Pedreira e a Berrápade, Espido con meu compañeiro Guille, fixéramos A Cada Canto, que xa foron cousas de moito menos tempo, con A Cada Canto con Xavier, Xosé Lois e Guillo, creo que foron dous disquiños, un disco e un EP, non? E despois xa no 2014, cando decido, pois, botarme pa diante con 40 anos, porque claro, a xente di, hasta que decido empezar a facer eu soa as miñas cancións, teño 40 anos. Vale, o sea, fai 10 anos que empezaches. Eu escribín cancións sempre, vale. pero pois escribía para as miñas bandas, para onde estaba, pero o meu proxecto en solitario como Guadi Galego, por iso digo que estou acabando esta década, porque eu asino o meu primeiro disco en solitario no 2009, que é Benzón, que eu chamo o disco de tránsito, un disco que eu non toco en directo. Vale. Porque non quero tocar, porque veño de un proceso de moitos directos que eu sinto que non me toca tocar. É unha pasada porque se me repiten os ciclos, sabes? No 2009 fago un disco que non fago en directo. Fíxeno 2 veces como algo como anecdótico. E despois no 2014 xa, despois ainda fixen A Cada Canto, e despois no 2014 cando fago Lúas, que teño, gravo embarazada de 8 meses, imagínate, gravo todo o disco embarazada de 8 meses, que non sei nin como fixen, a veces penso e digo, e como cantei este disco? Pois aí está, non sei como, pero estaba aí. O diafragma aí encollido. Sí, e despois xa empezo a xirar Lúas no 2015. Vale. Sí, o sea, despois de dar a luz tamén, ¿no? Das a luz aí máis... Dou a luz e empezo a xirar con Carme, que tiña a miña filla pequena, que tiña 7 meses. Guau. E levo a todos os concertos e toda esa macarada da crianza. Que tal ese concilio nese momento? Bueno, agora, coa perspectiva da hora, supoño que mal. Mal, por qué? Bueno, eu non sei ni siquiera moi ben como vivín. É que procuro non idealizar así nada, sabes? No, vale. Porque era todo como... Eu era o que tocaba en ese momento. É dicir, eu tiña unha nena de 7 meses, non podía deixala na casa, porque tomaba peito e non comía aínda, e levaba comigo. Tampouco fixen moitísimos concertos de Lúas. Sí. Que dicir, todo foi así como un pouco... Bueno, claro, adaptado, supoño, a un momento. Claro. Sí. E bueno, e que tampouco había.
O sea, eu era unha autora facendo cancións íntimas para dormir as pedras, como digo eu, que a peña que tiña que querer ir. Entón, De bueno... dormir las pedras nada que o último concierto No, que claro, porteu. pero Luas era un disco moi íntimo. Bueno. Buah, Luas era un Bueno, disco... pero ti tes aí un power, sí, un sí. power, tía. Sí, pero bueno, pero no, pero esta foi outra etapa. Esa etapa era un disco, pues era o disco onde está Matriarca, sabes? O sea, que era todo era unha onda moi introspectiva e tal. Que guai. E funcionaba, Bueno, algo que funcionou moito, eso che iba a decir. Funcionaba, pero funcionaba desde outro sitio. Desde un sitio no que ahora, en estes momentos, vitalmente, non teria funcionado. Bueno, todo é perfecto. Non pasa nada. Pasastes por aí. Pasei por ali. Moi ben, Podelo estivo moi decir ben. orgullosamente que pasastes Total. por ese momento. E despois, nada, pues a partir de aí, pues, xa empezou a miña carreira como en solitario. E empezan todas as miñas preocupacións. Que xa non son compartidas. Ou que son compartidas, pero de outra maneira. Pero estivo moi ben, Bueno, moi ben. é guai, todo é perfecto. Sí. E é guai que eu con este podcast estou pechando unha etapa da miña vida Sí. que, aínda que foi maravillosa, xa teño ganas de pechar tamén e poñerme con outra cousa, outra perspectiva, Claro. ¿no? E xusto coincidimos e ti, de algún xeito, tamén estás terminando esa década. Sí, estou terminando esa década. E podemos sentarnos as dúas aquí a mirar atrás, a recoller todo o bo, a honrarnos por todas esas veces valientes que tomamos decisións, que salimos adiante, que buscamos solucións cando non as encontrábamos, que sí, que movemos tanta energía, tanta xente, tanta ilusión sempre, intentando sempre, a pesar da adversidade, seguir encontrando ese sitio honesto no que levar adiante todo eso. E eu espero que este sea un espacio de celebración para ti. Sí, totalmente. Eu xa fago celebrar últimamente, xa na miña vida, celebro. Además, como teño 50 e todos os meus colegas están cumprindo 50 e as miñas colegas, pois estamos todo o día celebrando. Digo, mima, moito levamos celebrado, pero eu creo que chega un momento na vida en que o que toca é celebrar. Incluso nos momentos máis duros, pois tamén temos que celebrar. Sí, sí. Bueno, a veces, e digo porque veño de vivir momentos moi duros recientemente, os momentos máis duros, aí ves como moi de cerca a gran paradoja da vida. O sea, no momento no que eu debería estar peor, ao mesmo tempo teño unha consciencia do realmente verdadeiro que me fai sentir tan ben e tan cos pés na terra e tan, ¿no? E, bueno, a veces a vida é cruda. Sí. E é como unha contraposición moi grande. Sí, a maioría das veces. E é como podo estar celebrando tanto e con tantas ganas de vivir e aferrándome tanto ao realmente importante cando en realidad tamén me está pejando super fuerte este vendaval, no? Claro, pero bueno... Pero é bonito eso tamén. Sí, ser consciente diso é o que nos fai seguir movéndonos e seguir querendo vivir, no? Que guai. Sexa como sexa, sí, dende logo que sí. Pois nada, creo que xa che contei casi todo. Sí, bueno, está guai. Xa contei moito, sí. Xa tuvemos xa nos resituamos. Exacto, xa tuvemos a primeira cita estereotípica de quen eres ti, de onde ves. De onde veño, sí, sí. Que guai. Bueno, por decir, por puntualizar algo, sí. Pois levo exactamente 27 anos na música, 28. Na música levo sempre. Sí, pero claro. como no máis aspecto profesional son 27 anos. E é curioso, non? Porque aínda vexo esa cifra como algo de wow, 27 anos desde o ano 97. Son 27 ou 20? As matemáticas fatal, onde quedou demostrado un sí, episodio que fixemos. 27 para 28. 28 para 28, sí. Que guai, tía. Sí, son anos, sí. Venme unha pregunta así á mente. Gustaríame saber se ti tes cal é o teu primeiro recuerdo, porque eu teño no meu caso, sí. ¿no? E é algo que volvo constantemente cando perdo o sentido. Sí. Nesta profesión. Cales son os teus primeiros... Eu teño un recuerdo da miña infancia de cando por primeira vez sinto que a música me impactou e me conmocionou moito e eu sentín que aí había algo moi importante para min. Teño como un par de recuerdos que me levan como a esa inocencia na que eu vivía a música dunha maneira
tan íntima e tan intensa das que a veces me separo tanto pola rutina do día a día que digo, Dios, ese momento foi tan... Ese momento primigenio, non? No que me impactou por primeira vez. E sempre recordarei, miña nai apuntoume cando eu tiña, non sei, 7 anos, 8 anos, moi pequena, a un coro, mítico coro de señoras. Claro, como que iba eu. Vale, mítico coro de señoras. Creo que por eso estou moi obsesionada sempre cos coros, coas Eu creo voces. que a xente que cantou en coro, é dicir, que compartimos o coro, temos dúas vertentes. Unha é as voces como un personaxe, é dicir, a voz do coro como alguén importante, non como a solista e o coro. O coro é unha personaxe importantísima na miña vida. É dicir, de feito, é a personaxe que además marca unha comunidade, porque no coro existe unha comunidade que é interxeneracional casi sempre, porque son as aboas ou as nais ou os pais quen leva os seus fillos ou os seus netos ao coro da man e di, vente comigo que vamos ali a compartir. E iso é a bomba e o que xenera nos espazos, sobre todo nas vilas, nos povos, que se xenera ali como comunidade. É moi potente, o sea, a mí ese personaxe me parece brutal. E en Galicia é o que máis me gusta no mundo, sabes? A sensación que tes cando estás aí rodeada de tantas voces. O sea, eso para mí, e a libertad que sintes tamén en ese momento de cantar, porque o foco non está centrado en ti, entón estás aí dando todo como se non houbera un mañán. Pero e ademais o coro é un elemento comunitario e que ti, a túa función ali é sumar para que ese todo xa non centrado no ego, sino para que eso flúa, si tens que facer o teu papel. Sí, tal cual. E é moi bonito, eu creo que iso é o máis do máis. Pero se penso na lembranza que teño, eu creo que en torno aos 10 anos, máis ou menos. Sí, donde eu empezo xa a vincularme, eu vinculome na música antes, porque na miña casa había moita afección, pero donde eu empezo a ir a esos espazos a compartir música, non? E, bueno, eu vexo tamén como viven tamén os meus fillos e eu creo que é casi do mesmo xeito, non? Como algo que é un xogo, que empeza sendo un xogo, que é algo que te salva, algo que é o teu refuxio, o teu o teu xeito, non? De sentirte ben. Sí, eu creo que en torno aos 9, 10 anos ou así. Que guai. Sí, no, eu a verdade é que acórdame que ese día despois fun xogar con unha amiga e eu estaba como en éxtasis, en plan... Sí, flipada, non? Flipadísima, non sabía como transmitirlle o que me acababa de pasar. Porque eu estaba en ese coro cantando unha canción aleatoria. Sí, totalmente. Naranjicas doradas, coge la niña, coge la niña. Sí, bueno, os clásicos. Éramos un coro infantil, todo cheo de señoras maiores e 4 nenos, como a quen di. Pero era desinfantil, non? Chamábase coro infantil. Pero era un coro infantil. O que pasa é que non había suficientes nenos para ir, entonces viñan a darnos un apoio os maiores. Porque a persona que o leva dondo, que é unha persona, para min, que me marcou moitísimo, porque, bueno, Dondo é maravilloso, todo o mundo que ten a oportunidade de ir a un coro con él, leva toda a súa vida volcada ao mundo coral, con unha humildad tan grande. O sea, con un... Bueno, claro. Desde donde tan puro de estar ali para a música. Que tamén eso mola ter que eses referentes bueno, é que eu creo que a xente te tocaran tan pronto, porque che dan unha referencia de vivir as cousas desde unha entrega, un respeto. Bueno, a xente que se dedica a educación musical. Falo de educación musical porque no amplio abano, non? Que ten. O sea, é xente que realmente é a que está facendo a base, non? A base de todo que está... Para poder crear ten que haber unha educación musical grande, que sexamos coñecedores de moitas cousas, de que non esquezamos de onde vimos, o que facemos, como podemos crear a través desos sitios. E a xente que está aí traballando nas asociacións desde arreo, con moitas xeracións que se van, coñécense, van dando relevos, é moi importante, super importante, claro que sí. Un coro é algo que me gustaría facer, dirigir en algún momento da miña vida. Bueno, pues... É como un pendiente. Pois estás aí a tempo. Sí. A mí pareceme moi difícil, pero creo que tamén me encantaría. A ver, eu teria que poñerme a día, o sea, a nivel práctico, cos arranxos corais e todas estas cousas. Sí.
pero sí que algo vou a facer, porque o proxecto xa está medio feito, que pasa que non me dá a vida para estar a máis cousas polo de hora. Pero no momento que a Pouco a vida me pouco. diga, cando a vida me mande, Cando a vida eu te teño un mande, proxecto faralo. preparado. Sí, sí, sí. Chegará, chegará. Sí que me gustaría, moito, e darlle un enfoque pois transformador tamén, non? Aproveitar ese espacio para que traballemos 360 grados e que salamos reforzados, porque entre o poder das voses da Sí, comunidade, sí, sí, sí. de todo, é guai. Bueno, eu creo que os coros son iso, non? Realmente. A maioría da xente é como un reducto, non? Que a xente vai ali a compartir, Sí, non? sí. Como algo... A desafogarse, a... Sí, non hai un obxectivo moi claro, nada máis que o de vivir a experiencia e pasalo moi ben. Sí, sobre sí. todo. Sí, sí. E compartir eso que nos une. Eso, exactamente. Sí, sí. Que é guai. Bueno, eu invento cousas. Medo me das. A ver, esas tarxetas como as do 1, 2, 3. A ver. Eu invento cousas. En estas preguntas hai unha entrevista. Vale. Sí. Con preguntas teóricamente profundas ou non tanto. Sí. Entonces, non me podes culpar a min porque vas a ti elegir Vou que escoller eu. preguntas. Entón, claro. Pódelas devolver ao sobre, se queres. Moi ben. Se vexo que non me convén, devolvo e collo outro. Vale, Sin problema ningún, porque para escoller hai unhas cuantas, non? Entón, bueno, deixeche por aí para que vayas entrevistándote a ti misma. Veña. Xa non recordo nin o que puxen, porque as preparei o mes pasado. Que bon. A ver, agora vou... A ver. Que pon? Hai algunha canción que te arrepintas de ter sacado ou desexarías non ter escrito? E por qué? Seguro que sí, pero non supoño que varias. Sí, dices? Sí, claro que sí. Ahora, non me digas cal. Algúnha de Berrogueto, creo. Así como do principio. Sí, sí, supoño que sí. E non ter escrito... Bah, Sí, o sea, tampouco nos poñamos. Tampouco. Non é para tanto, pero sí, supoño que sí. Hai cousas que diste, bueno, o día que se me ocurreu facer isto, pues mellor me quedaría quietiña, sabes? Pero, no, vale, esta, vale. Pero xa viches que non me mollo moito. Sí, nada, non te preocupes. Na súa xusta medida. Despois vou para a casa rumiando e digo, cal sería? E, No, e despois acordarás de, e mándame unha nota de audio. Tía, que fuerte, acabo de acordar. acabo de lembrarme que... Mira, paso xa por Spotify, claramente. Claramente debín de estar quieta aquel día. Como equilibras a túa vida persoal coa túa carreira musical? Buf. Bueno, pois mira, mal, para que nos vamos a engañar. Hai días que moi ben, e temporadas que mellor, e outras temporadas que mal. Claro. Pero como toda traballadora que Sí, sí. que vai, pois ten un horario, que ten tal, pois no noso caso que non temos un horario establecido, a veces é un puñetero lío. E despois tamén xustificar moitas veces as cousas que fas. Contigo mesma, coa túa vida persoal, coa túa familia, coa túa... É que é un É temazo. complicado. Porque... É un temazo. Porque... Pero é un temazo para todas as profesións. Sí, para absolutamente todas as profesións. Pero sí que é verdad que, bueno, amigas miñas, e que ti conoces, Xele e Patricia, por exemplo, acaban de ser nais. Temón. Claro. E dedicanse ao arte e pasan un período de crisis grande de decir, hostia, eu non falara con nadie desto, agora como fago? Sí. Como se concilia que tiña pensado tocar, se non toco, non como, non sei que, no? É todo... E o desamparo que hai, Claro. xa non só na maternidade, sino tamén en calquer tipo de enfermidade tamén. Pero bueno, que unha ten que ir encontrando a súa forma, obviamente. sí, pero creo que a sociedade vai buscando, ¿no?, os camiños e avanzamos moito, pero bueno, eu acórdome, xa che digo, acórdome de levaba a Carme, que a miña filla, e levaba a unha persoa que se encargaba de Carme. Bueno. E entón, pois, non che vou a decir cales eran os meus números, porque evidentemente os números non daban. Xa. Pero era iso ou non sair. Xa. E eu en aquel momento decidín sair. Ao mellor a día de hoxe non sairía. E diría, pois descanso unha tempada e xa está. Ou, bueno, saí, pero con poucos concertos, claro, porque non era, non daba.
Sí, sí. Sí, sí. Pero bueno, é dicir, ser muller en estes tempos e adicarse a unha profesión liberal que lle chaman, no? Pois é complicado, moi complicado, sí. Sobre todo cando non tes moito, pois, o que dices ti, tes que comer, sabes? Que non Sí, vas moi sobrada, nin acabas de petalo, sí, nin nada sí. polo estilo. Hai moito que visibilizar aí tamén para buscar solucións entre todas, O sabes? que pasa é que normalmente se visibiliza a xente, é que isto xa pode soar mal, pero que é a verdade. Visibilízase a xente coa maternidade e as vidas persoal visibilizarse casi sempre ou chega a xente que ten un poder adquisitivo alto. Non a xente que ten un poder adquisitivo baixo. Normal, sí, ou baixo. Ou sí, baixo. sí. Normal ou baixo. Sí, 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 Entón esa xente non se visibiliza. E como fan? Pois virguerías. Virguería, sí, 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 sí. Sí, sí. Fan virguerías. Sí, sí. E tamén sufre a xente que ten poder adquisitivo alto tamén sufre, con isto non estou dicindo. Que sí. Pero é distinto. Sí, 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 100%. Que a xente que non pode, é dicir, ostras, que non me queda outra. Como faz? Bueno, pois mentras o Estado asume a miña maternidade, pois bueno, pois vou tirando e despois toca seguir. Sí, a veces creo que tamén un dos factores, non sei se a ti che afectou, claro, a cada un pues, afectanos unhas cousas, pero tamén non sei como decirlo, a maternidade en un punto frénanos e non creo que sea negativo, pero darnos o permiso de parar a nós mismas incluso e decir, pois ahora igual toca outra cousa ou a outro ritmo e é como, e non pasa nada si é o que queres, obviamente, Claro, non? Si é que aí está a controversia. Claro, si é o que queres. Ahora, quero dicir, hai moita controversia con isto, non? Porque hai controversia coa maternidade. Cal é a decisión real de ser nai? Ti eres consciente de ser nai ou é a sociedade que moitas veces che di que hai que ser nai? Non, eu creo que agora cada vez menos, non? Cada vez a xente máis libre para escoller se quere, non quere, ou como quere criar. Que non temos que criar todas igual, Claro, exacto, non hai un modelo. No, cero patatero. No. Cada un ten que intentar facerse o seu e despois é certo que hai xente que non pode decidir deixar de traballar, Xa, sí. pedir unha excedencia ou traballar con menos intensidade, e hai xente que sí. E hai xente que non quere. Entón, bueno, eu como levo? Pois, agora cos anos, mellor, supoño, claro. Pero bueno, sigo aí sempre pendente. Claro. Dando órdenes. Organizando. Non voy a decir, hai que facer, eu non vou estar, pero... Que a cabeza distribuída en 7 sitios ao mesmo tempo. Sí, eu son unha multitrack O total. superpoder da multiorganización de todos os ecosistemas. Ainda que nada saia perfecto, quede claro, que no meu caso é casi sempre. Digo, ostras, claro que non iba a chegar, sabía que non iba a chegar. Bueno. Pero non pasa nada. É un superpoder, Sí, eu teño dúas crianzas, pero que miña nai tiña 6. Joe. Entón, cada vez que eu digo, que non sei como... Claro, é verdade. Ti xusto tuveches unha facían. referencia, no, de alguén que criou, a 6 personas. Exactamente. E ti eres a quinta. A quinta, vale. Sí. Vale. O sea, Sí. O sea, eu eso miro pa miña nai e digo, mamaíña, Dios mío, tío, vaya muller. Levades vos moitos anos ou pouquiños? Bueno, 34. Sí. Sí, pero miña nai ainda tivo a miña irmá pequena con 40, que daquela, sabes? Sí, era como super tarde. Sí, que era unha locura. barbaridade. Sí. E tiña outros 5 atrás. Claro. Así que imagínate. Joder, pues aí ti xa tes un exemplo de cuna de... Sí, de que Se miña nai pudo con todos a jauría que éramos. De que é moi difícil matalos, como decía. É moi difícil matalos, van hirindo. Que guai. Sí. Que guai. Así que non hai que darlle tanta importancia. No. Vamos alá, a ver esta. Como che gustaría que te lembraran no mundo da música? Non teño ni idea. Eu creo que para min, sí, agora penso e digo, bueno, como unha persoa que fixo as cousas honestamente, non? E que fixo desde o mellor sitio posible ou que ela pensou que era o mellor sitio posible e que bueno, eu
creo que sempre a miña teima con isto é que esta profesión fose digna, non? E xa as profesións cada vez son extrapolable a todas as profesións, porque eu son das que penso que non hai que tampouco dar demasiada trascendencia ás profesións artísticas, é dicir, son oficios. Sí, 100%. Entonces, como, gustaríame, que pasa? Que son oficios que son relativamente recentes, non? Entón hai que darlles o seu sitio e que este oficio fose igual de digno que calquera outro oficio, non? Pois sí que me gustaría que dixeran, pois Guadi loitou para que isto fose un oficio digno para as que están aquí, non? E que fose alguén que se dedica á música. Ti que eres? Eu adícome á música. E que máis faz? Non, é que eu adícome á música. Con todas as súas vertentes, non? E as súas... Iso que dentro da música teste que dedicar a varias cousas para poder tal, non? Estaría ben, non? Que iso estivera... fose por aí. Sí, gustaríame que houbera o estatuto de artista, esas cousas que aínda non se chegou a elas, pero que son tamén necesarias. Pouco a pouco. Si de min dependera, claro, pero como ninguén me vai a pedir moita opinión, pois... Nunca se sabe. Aquí quedadito. quedadito. Para que non lo poñan na lápida, polo menos, en plan. Guadi galego, unha persoa que... Sí, unha persoa que... A ver, vamos a la. Hostia, está un temón, Para que significa para ti o éxito na música? Variou ao longo do tempo. Mira, é que o concepto de éxito xa sei que está, isto é como moi... así como está como moi de moda, non? É dicir, o rollo do éxito, que significa o éxito e todo eso. Son patochadas. O sea, que é o éxito? Pois para algunha xente poder vivir da súa profesión, para outra xente ser honesta co que faz. Non sei, eu creo que eu síntome unha muller moi exitosa, porque creo que fixen sempre no seu momento o que creín que tocaba. Certo é que agotei dentro dos procesos que levo vivido, hai momentos en que agotei como que tirei demasiado, aguantei demasiado algunhas movidas que podían ter sido antes, ¿no? E desas sí que me podo arrepentir, ¿no? E se o éxito foi igual para min, se foi mudando. Sí, supoño que sí. Supoño. O natural sería que cambiara, supoño. Claro, sí, foi cambiando, claro. Sí. Pero sí, síntome unha muller con moito... con un éxito persoal moi potente, profesional, pois non. É dicir, normal, ben. Pero persoal, sí. Sí. Sí, para min, eu personalmente, un dos procesos que tuven que facer para relacionarme diferente coa profesión e para poder sacala adiante foi redefinir o que eu entendía por éxito. Total. Ao principio dos tempos, como tuve que ter esa sesión de terapia para falar de isto. Claro, tiña unha lectura da definición do éxito moi adolescente, deime de conta. Claro. E que non podía dedicarme a isto pensando pamplinas, ou pensando no resultado, ou estaba un pouco podridas, e seguía por aí. Entón, aí tuve a oportunidade como de mirar adentro e, tía, síntome tan profundamente, encántame decirlo, porque me sinto a persona máis exitosa da historia. Total, non? Pero porque para min o éxito xa é a plenitud interna que me acompaña todo o día. Para min o éxito é a salud a todos os niveles. Sí, entendo. E poder sacar calquer cousa adiante. O sea, todo que ven a maiores, pois ao final podes facer o podcast sin estudias máis. Bueno, me parece que son a persona máis... xa sei como, xa non conto con nada, pero todo que ven é un rejal moi grande. E iso é o éxito para min, e xa nadie me pode sacar o exitosa que son. Eu creo que desde que te coñezo, ou de todas as poucas veces que te levamos compartir... Co café pola mañana. Total. Coñezo pouca peña que diga, hostia, este tía sí que se sinte super afortunada de todo o que lle tocou vivir. Síntome que estou triunfando moitísimo. Total, pétalo total. Claro, pero claro, é un pétalo non estereotípico, obviamente, non de resultados, pero...
E a veces pérdome e descéntrome. E, por exemplo, os lanzamientos, aínda non sei vivilos ben. O sea, eu empecé a lanzar música fai menos dun ano. Sí. O ano pasado sufrinos todos moitísimo. Sí. Por exemplo, aí dime un hostiazo gordísimo. Digo, joder, pensei que estaba moito mellor, levei no fatal. Xa. Dixen, pero pa que fago eu isto? Que sentido? De repente entra como na ecuación a outra persona. Hostia, que bizarro. Bueno, porque eu creo que E un eso pouco sí que hai que empezas a estar aprender. pendiente. Justou, non justou, alguén o escoitou, nadie o escoitou. É como, sabes, é como todo un proceso que Bueno, eso é parte de todo isto e además Sí, é que nos ten que servir tamén para tasar e para decir, bueno, pois en que punto estamos ou que estamos escribindo ou estamos dicindo interésalle a máis ou menos xente, pois que é o que hai. Eu, en cambio, últimamente vivos de un xeito como sei que non depende nada de min. Como estou nun punto de decir, bueno, pois fago as cousas porque me apetece e xa está. E Sí, ese é o punto. non vai a... Sí, ese é o punto. E eu espero estes lanzamentos deste ano vivilos Claro, eu creo mellor que xa. o punto é que nada o vai a petar, non? Sí, E no meu caso, ni de coña. Entón é moi guai tamén. Estar nese punto de decir, non esperar que nada o pete, sino esperar que todo o que faz falo porque mola. Sí, sí. E porque é o que queres facer. E valorando tamén a cada persona que chega, porque as cousas que faz chegan a xente, non é que nadie as escoitara. Claro, O que pasa que tamén... E se hai 3.000 persoas que o escoitaron, iso é maravilloso. E é como 3.000 personas, o sea, Ou non 3.000, ao mellor son 300 que o escoitaron 100 veces. Claro, sabes? e 3.000, claro, os números tamén están super prostituídos a día de hoxe. 3.000 é unha barbaridade, xente. Pero non, é que non só iso, sino Entón... que estamos como, creo que se acaba unha compañeira, demasiadas cancións, demasiados proxectos, demasiados produtores, demasiadas influencers, demasiado, todo é demasiado. Entón perdémonos no demasiado, non? E perdémonos, certo, nas comparacións, que a veces son inevitables. Sí. Pero, pues todo depende con quen te compares. Canta xente haberá. Eu penso sempre, canta xente haberá con tanto talento que non se botou pa diante para facer o que facemos nós, non? Bueno, pois, hai moitísima. Eu coñezo moitísima. Sí, no, e eu. Cantas compañeiras e compañeiros que coñezo que teñen que ninguén escoita as súas músicas, ou eles non se botaron pa diante e dixeron, pois, vou apostar por isto, que tamén é lícito. Sí, por quedarme detrás en bambalinas. Eu planteo-mo. Eu teño un compañeiro... Sí. Eu digo, por que non me meto na producción? Xa a min eso encanta-me. Estou un pouco máis detrás. E ao mellor chega ese momento. E eu, 100%, estou super aberta. Non, é que ao mellor chega ese momento e non pasa nada. Hai outra cousa, a exposición pública constante é terrible. E que o que digamos aquí sexa máis ou menos importante, pois, que máis dá? Sabes, que tampouco... A mí iso sí que me cansa, e no meu caso nada, que eu son unha mindungui, pero ti imagínate a xente que realmente ten ese éxito, entre comillas, vamos, non. Bueno, o éxito, o sea, grande, a mí pareceme unha enfermedad que normalizamos, moi chunga. Depende como o leves, eu creo todo. Pero ainda así. Sí. O sea, que sentido ten que unha persona non poida ir a comprar pan? Non ten ningún tipo de sentido. Bueno, pero iso tamén como sociedade dinos... Claro, como sociedade estamos flipaos. Sí. O sea, estamos proyectando un ser humano que... Claro. Como proyectamos e normalizouse esa movida que a mí pareceme que non ten puto sentido. O sea, que bueno, é dicir, cando lle damos máis valor aos influencers que aos científicos, sabes, a min iso xa me dito. Digo, mal vamos, sabes? Ou que as nosas fillas ou os nosos fillos que queiran petalo e non queiran, pois, salvar o mundo. A min iso dame que pensar, pero bueno, eu se cadra que eu vexo de unha óptica diferente, porque xa veño de outro sitio, non sei, tampouco me quero poñer aquí en plan... Sí, que está todo perfecto. En plan petarda. Vale, pois por aquí quedan unhas cantas para cando nos apeteza imos sacando por ese. Moi ben. Estas xa as descartamos por aquí. Moi ben. Sí. Entón, o concepto deste episodio, que ao final xa estivemos un pouco sacando isto, é ser muller. Abstracto, non? Pois eu en esta vida nasín sendo muller, casi non naso muller.
Casi non naces. Casi non, polos pelos nasí muller, porque... A mí eso interésame, Sí, e eu creo que moitos dos meus conflictos que E tamén por con qué? ser Por muller qué? Por que casi? veñen dese conflicto primigenio. A meus pais dixeronlle que eu era un neno, todo embarazo. Entón eu tiña toda a roupa azul preparada, todo azul. Aparte era unha época, os 90, estereotipo, nivel Dios. Eu tiña nombre xa, obviamente, todo, ¿no? Creo que me iba a chamar Noel, que me encanta, por cierto, pareceme moi bonito. Non descarto a un fillo chamarle así, en honor a quen puden ser. A quen puden ser. Entón, claro, eu nasín en Suiza na emigración, que meus pais estaban fora. A maioría da xente da miña zona estaba como en Suiza ou Alemania ou por ali. E claro, cando nasí un médico que creo que interactuaba con miña nai en italiano, para ver se así se entendían, que aparte miña nai levaba 2 días ali. Oh, ma é unha donna, é unha... Flipou, tú. Claro. Entón, claro, naso, bueno, é unha rapaza genial, encantados. Pois veña, vámola a registrar, como lle chamamos? Marián. Miña nai sempre di esta intuición meiga, no, das mulleres, que ela xa sabía que eu iba a ser unha muller. Entón, comprárame unha manta rosa que tiña ela ali por si las moscas, no? Entón, bueno, como lle chamamos? Marián, perfecto, vamos a registrar a rapaza. Entón, os suizos, dentro da súa rigidez máxima, dinlle, a rapaza non a podes chamar así. Pois como non a podemos chamar así? Marián, tal como escribides en España, aquí é nombre de home. Ostris, pois está claro que todo te levaba aí. Entón, meus pais en plan, sí, pero non somos españoles, isto é un nombre español, de tipa, está máis que perfecto, a vos que máis vos está, o sea, non... Cal é o problema? Claro, os suizos así, pois mira, busca o nombre que queiras, aquí non a imos chamar, o sea, non a podes registrar con ese nombre. Entón estuve sin nombre. Claro, eles chamaronche Marián, pero ti estabas sin registrar. No, claro, entón eles estuveron aí como un momento de conflito, porque eran plan, pues nós queremos chamar así. Entón, claro, os suizos decíanlle que me chamaran Marianne, pero eles decían, que mierda lle vou poñer un nombre en francés a miña filla que non sei nin pronunciar. ¿No? Claro. Entón, eles na súa infinita sabiduría foron a falar co párroco. Claro. Para pedir consello. Básicamente. Dixeron, mira, teño este conflito. Aparte, o párroco, claro, era español, bueno, era unha persona, supoño, que podían falar, eles tiñan pensado bautizarme e tal. Era fácil comunicarse. Claro. Entón o cura na súa infinita sabiduría dixo a meus pais, mira, eu a solución vexo... Claro, eu a solución vexo moi fácil, moi fácil. Poñeslle María, nombre da Virgen, un básico, sempre vai a quedar ben, e despois añádeslle Ana, que é o nombre de miña nai, María, Ana, separado, fíximo. E ti xa, chamalle como queiras a rapaza. Claro, e puxeronche Mariana. E despois en España cambiádeslos. Cando vos queirades, pois ides ao registro en España e cambiádelo, que se pode facer, non? Entón, aí me registran como María Ana separado, que eu nunca vi cousa máis horrible na vida. Nombre oficial do que eu non tuve en constancia hasta que cheguei a eso. E miña nai me dixo, mira, no cole os maiores pasan lista co nombre que pon no DNI. Entón, queremos che comunicar que non te chamas María, que te chamas María Ana. Entón, cando dixan María Ana Romero, eres ti, vale? Que quede claro. Entón, eu aos 18 anos cambiei o nome para Marián, porque que nadie na vida me chamou Mariana, non? Entón, sí que é verdad que eu nasí xa con un conflicto interno moi grande, porque na miña casa vivíase o ser muller dunha maneira moi estereotípica. Moi. Lazo rosa, vestido... Xa. Unha educación volcada en ser buena, na castración máxima de ti tes que caladiña, así que ven, sin contestar. E eu, polo que fora, nací moi enfadada con eso. De feito, odiaba o rosa de pequena a muerte. Polo que sea, eu estaba moi enfadada con todo eso. Hasta moito tempo máis tarde. Claro, porque ti naciches, non? 94, levámonos 20 anos xustos. Xustos, jova. Sí. Claro, no 94. Mima, tía. De que mes eres ti? Eu de xaneiro. De xaneiro. Acabo de facer 51. Que día cumples? O 22 de xaneiro. 22. Son a primeira das acuarianas. Das acuarianas. Meu irmán tamén. É acuario. Que guai. Pois sí, estuve moi enfadada e... Sí, non sei, sempre foi unha persona sensible que se dou de conta como das diferencias. Eu teño un irmán chico que sempre sentín que... Que vos levades moito?
Non, a pouquísimo, 2 anos e medio. Claro. Pero que está todo ben, sabes, que sí. meus pais fixeron o mellor que sabían e está perfecto. Home, claro e tal. que sí. Eso non entro a debatilo. Pero sí que había unhas diferencias moi grandes na nosa crianza, dos dous, que non entendían absoluto. De miña abuela xa non falamos, que era en plan, como vai estar o neno lavando os platos? Sí, A quen sí, se lle sí. conte que vergonza, muller? Claro. Sí, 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 eran outros tempos, claro. E bueno, empezas a vivir e bueno, empezan a pasarche cousas, pequenas cousas, non? Moi sutiles, o sea, nada... E eu tuve que reencontrarme. Por eso, este disco versa sobre a muller salvaxe. Podía versar sobre calquer cousa, pero versa sobre a muller. Porque eu tocoume ser muller, en este caso, e tiven que encontrar en ser muller un superpoder e non unha minusvalía, sabes? Claro, Como claro. Tiveches que darlle a volta. tuven que darlle a volta moito internamente en moitas cousas hasta encontrar a esa muller salvaxe que agora me parece, o sea, dijo, Sí, sí. reivindicación das féminas, somos peña extraterrestre e da de olla. Sí, básicamente somos peña que se o mundo estivera nas nosas mans non sería o que Joe, eu tía. teño claro. O sea, eu 100%. É dicir, por todos é dicir, ti ves moitas mulleres asesinas en serie? No. Violadoras? No. É dicir, os oligarcas son homes. Entón empezas a pensar e diste, aquí está claro que hai un problema fondo que hai que darlle a volta. Sí, sí. Que temos que repensalo e ainda temos que estarnos justificando por todo a estas alturas da nosa vida. Pero bueno, ese é outro que pensar. Sí, sí. Outro capítulo a traballar duramente. Sí. Non sei se ten que ver evidentemente con un aspecto educativo, o que decías ti, no, os estereotipos, non sei que, como hai que facer as cousas, ser sumisa, e que supoño que haberá unha memoria antropolóxica hai e no unha memoria ADN. inconsciente. Home, claro. Hai unha memoria inconsciente Romper os patróns é moi importante. porque aínda que ti non vivas nada de eso en primeira persona, eso está aí. E eu como persona que acompaña a outras personas, pois como profe de canto ou así, que por eso compuxen Canto de Liberación, por exemplo. Sí. Esta área do disco está composta por 3 temas. Hope, que é un interludio, que despois te enseñarei porque é o que non escoitaches. Sí. Ventre, que é un tema que temos Sí. xuntas. E Canto de Liberación, que foi o primeiro que saquei. A historia detrás de Canto de Liberación é que eu son profe de canto, desde fai moitísimos anos, e acompaño, en general, a mulleres, Sí, porque son a maiorísima parte de alumnas que veñen. Total. Acompaño a mulleres prácticamente, e a un par de chicos valientes, pero acompaño a mulleres a reencontrarse a través da voz e a expresarse de maneira genuína e libre e sana a través do seu instrumento. ¿No? Bueno, hasta donde elas queiran. Entón, algo co que me empecé a encontrar constantemente, e isto é algo que constatei científicamente na miña experiencia, non é algo que casi sempre, non? É que temos un medo inconsciente a levantar a voz. A levantar a voz, a berrar e a ser escoitadas. Incluso cando esa persona ten ese anhelo de facer eso. Pero hai algo que nos silencia. E xa é inconsciente, me refiero, sabes? E isto é moi heavy, moi heavy, e moi interesante ao mesmo tempo, non? Entón, eu estou na miña labor do día a día de reforzar a esas mulleres na súa autoestima, porque ao final tamén é unha movida moi ligada á autoestima. E por eso, para min, ser muller e a autoestima foi todo un proceso que foi moi xunto. O sea, madurar como muller orgullosa, consciente do seu superpoder e a súa sanación. Tuvo que haber un proceso de autoestima moi grande que non tiña en absoluto. O sea, a autoestima estaba na miña vida a un nivel -7. Non, a min cóstame aínda entrar aí. -7. É dicir, autoestima, cuidado. O sea, creo que todos, si no momento en que o miramos, estamos en -7, todos, casi todos, non? Sí.
O sea, que non É creo. como a vitamina D, non? Claro, en Galicia estamos todos baixos de vitamina D, exactamente. Todo o mundo se mira a vitamina D e di, faltanche, hai que ter 50, e o ano pasado tiña 14. Entón, como de autoestima debe de ser así, non? Tal cual. Nas mulleres máis. Sí, tía, hai un componente... Tamén nos homes moitos, pero... No, o sea... En xeral, pero nas mulleres moito máis, claro. Sí, é unha movida, tío. Entón, claro, eu non paro de encontrarme. Tía, e isto non é por amor de profe nin nada polo estilo. Con mulleres increíbles. Tía, increíbles a nivel humano, moi sabias, e despois a nivel artístico, Sí. que te quedas frita. A bomba, sí. Hai un talento mundial e todas esas mulleres non o saben en absoluto. No. E non se están dando o permiso de regalarlle eso ao mundo e de contagiar a outras para que se vexan o reflexo, O que non? pasa que tamén, o mellor, eu tamén o penso moitas veces, evidentemente é algo que está herdado e que xa non se lles dá ni oportunidade, ni siquiera se plantexan, e despois que a mellor as mulleres tampouco pensamos que sexa tan importante. Igual lle estamos damoslle importancia a outras cousas que son realmente máis importantes, non? Entón, porque nos tocou, porque o aprendimos ou porque tal. Non sei, eu penso moitas veces niso, non? Como, por exemplo, coa cuestión dos cuidados, que hai moitísima polémica, porque os cuidados levan toda a vida en mans das mulleres. E é certo que temos que dar o relevo urxentemente porque nos estamos desfacendo e además non nos están valorando, non, os cuidados. Pero, por outro lado, que cousa máis grande hai no mundo que os cuidados? Entón, ao final, é como unha contradicción, non? Constante. Entón, hai que poñer o foco nos cuidados, que sexa un foco compartido. Exactamente. Que os cuidados sexan compartidos e poñer o cuidado aquí, no realmente importante. Sí, totalmente. No cuidado como comunidade tamén. No realmente importante, o cuidado é o realmente importante, quen nos coida, a quen cuidamos, e todo o demais. Pois mira, deixo ir indo, porque tampouco é tan importante. Sí. Entón, as mulleres realmente fan o importante. Sí. Desde sempre. Pero claro, tamén lles vai no lombo. E as fai sentir, pois, moi pouco valoradas, non? Que eu creo que estamos entrando nunha época de cambio. O que pasa é que o cambio é moito máis profundo do que pensamos, non? Sí. Empeza a ver como corrientes, tal... Moitas contradiccións. Que é están necesario, guais, hai que debate. son super necesarios e evocan que estamos entrando nun cambio, pero realmente é moito máis profundo e bonito. Eu síntome super afortunada de poder conocer a tantos talentos maravillosos, de poder transmitirlles o meu amor e o meu apoio, porque, tío, as mulleres somos a hostia, tío. Todos os seres humanos son a hostia, tío, pero as mulleres, tamén polo que nos toca vivir, que somos as responsables de que a humanidade siga. Home, claro. E que... Pero non polo feito da semente, eso, senón por todo o que conleva todo iso. Sí. É dicir, como sigamos deixando o mundo en mans de auténticos pirados, pois estamos fastidiadas. A ver se polo menos hai unha pirada no medio. Eu a veces penso e digo, gustaríame que houbera algunha pirada, sabes? Polo menos para poder decir, ostras, pois vale. Tamén estamos aí, en el piradismo. No, estamos en piradismo, eu supoño que tamén estamos en piradismo. Pero bueno, sí. A eses niveis, non? Sí. Non. Pois Canto de Liberación surge como un ejercicio de clase. No que un día con unha alumna non sabía que máis inventarme para que ela se puxera a berrar. Sí. A berrar. Entón, ocurríseme como esta melodía rápida, tal e cual, e dixo, peña, vamos a probar isto e vámoslo cantar en bucle. Sí. E a túa atención vai a estar solo en cada vez sentirte máis cómoda en facer esta animalada de ruido. Entón, vamos a estar aí, modo mantra. Sí. Hasta que te vayas dando máis permiso. Como sona? Ahora non nos vamos a preocupar en absoluto. Eso de menos. Sí. Entón, bueno, foi super guai o exercicio, entón empecé a repetilo. Entón chegou un punto en que con todas xa fixera o exercicio ese, non?
E a melodía era tan bonita, gustábame tanto, que dixen, en algún momento yo farei algo. Porque ten algo guai, en plan, gústame, como a intro e tal. E ao final escribinlle como ese poema, e o sentido que ten é ese, de canto de liberación, que moitas veces tamén é como fixéchelo como un alegato feminista de non sei que, non sei canto. Non, a verdad que non. No, fixéchelo como un exercicio. Foi un exercicio e esta é a realidade que hai debaixo cando acompañas a unha muller a recuperar a súa voz, basicamente, porque é un pouco eso, non? Sí. E é como apetéseme que se... Eu tiña unha alumna, fai mogollón de anos, que non falaba. Non falaba fora. Só falaba na casa. Penso moitísimas veces nela. Digo, recuperaría a voz para fora. Eu sempre pensaba aquí, que pasará aquí? Como é a vida, Sí. Encontrar a súa voz, encontrar a voz de cada unha de nós. Eso é moi importante, sí. Pero sí, é interesante isto que estamos falando. Darte o permiso de berrar. Sí. Eu non me din o permiso de berrar casi hasta fai moi poucos anos. Sabes, de decir, bueno, pues toca berrar. Sí, importante. Que guai. Pois, o único dos 3 temas que non escoitaches é Hope, que é este interludio. Eu necesitei facelo, despois comentamos. Gustaríame enseñarche co escoites. Sí. Dura 3 minutiños ou así. E despois comentamos o sentido que ten de por que me dou a min por facer eso, ainda que é bastante claro. Pois non lo hai, Javi. Ai, miña querida Mariam, que ti non confíes en ti é como se un león non confiara en sí mismo. Non ten sentido, porque ti eres esa forza. Unburden yourself. Water the ground. Flowers want to twinkle. You're down. Unburden yourself. There's no reason to hide. Oh, let the skies witness who you are. 'Cause there's hope and forgiveness for you. 'Cause there's hope and forgiveness for you. Raise your head and smile. Get ready to meet the woman you have inside. I'll enter my eyes. Es ese tipo de persoas que todo o mundo quere ter cerca, que te conectas a elas e que inspiran, e que te animan a ser unha maior versión de ti mesma. Que ya un pico, chamala, o sea, va moito flipar, le va a petar o cerebelo seguidito, non sabe ben o que lle espera no día de hoxe. E que este día non é máis que unha pequena semente do que te espera. Que estás aquí para ser o milagre de moitísima xente. Que estás aquí para iluminar e para ser fara coa tua música, coas tuas letras, con todo. O sea, con todo o que faz, que non é máis que puro arte. Bueno, todo el mundo se cae encima cuando se toma decisiones, la cuestión es tomar las decisiones. Porque hay gente que se cae tanto encima que no termina tomando las decisiones. El verdadero valor es, por más que te cagues encima, que nos pasa a todos, terminamos tomando las decisiones. Que acojona, que dá medo, sí, pero ao final todo o que tú faz, todo o que che gusta, pois unha enerxía, un empeño, un amor brutal. Yo creo que sos de las personas más arriesgadas y que toman decisiones tan fuertes, decisivas que conozco. Porque es verdad, o sea, tomas decisiones fuertes y eso me encanta. Siga así, Candela, vai ir todo ben
vai ir máis que ben e prepárate porque isto vai despejar, así que pon ben fuerte o cinturón. Y creo que vas a llegar muy longe. Ten a certeza de que vai ser, de que é. Te quiero ver brillar, querida. Vamos para arriba siempre. Estou moi orgullosa de ti e que te quero un montón. Non imaginas a suerte que temos de que estés na nosa vida. Lo vas a petar tanto. Te un regalo. Y si estamos aquí es por algo. Bueno, tío, con esta comunidade de amor. ¡Vamos! ¡Vamos! Vamos. Telo fácil. Literal. Telo fácil. Jope. Ainda que só sexa pa estes, va. Xa che suben a autoestima de golpe. Literal, tío. Total. Tía, pois a miña autoestima sigue en construción, Home, obviamente. claro. Pero durante este proceso, si de algo me daba conta constantemente era da miña falta de autoestima. ¿No? Sí, sí. Entón, ao final, ocorreuseme facer isto como recordatorio e dixo, joder, cando me caia no puto chan, poñome esta cousa. Xa. Toda esta xente que me recorde, que me poña no sitio. Que che lembre que... Que me poña no sitio, sí, con todo o seu amor, a súa mirada amable e todo o seu cariño. E así. E é divertida, además. E é divertido, Sí, porque é hai algún audio moi Moi gracioso. simpático, sí, sí. Que creo que tamén é importante eso, que sexa divertido. Sí, sí, total. Entón, esta área empeza con isto, que como que nos dá un contexto e nos leva adentro de alguén que está facendo un proceso de construción de si mesmo, no? E unha vez que estamos aí en ese ambiente uterino, outra vez, como conformándonos a nós mismas, sinto que hai como que, o sea, teus pais danche a luz, críanche, e despois a túa adultez empeza cando ti decides que tens que volver a maternarte e a paternarte e a construirte de novo. E a negar aos teus pais. E vaya. E maldecilos e que xa o dixo Jesucristo, creo, Sí, hasta que total. quen non mate a seus pais non pode seguirme. Bueno, e cúlpalos das túas merdas e empezas a Sí, culpar a túa infancia e o teu non sei que, aí despois volves a abrazalos e a darte conta de Sí, que sí, sí. o todo que ti és co bo e co malo, pois tamén están aí, non? Creo que eso vai nos pasar a todos, Sí, os que sí. somos nais e pais, eu estou esperando xa. Xa estou aí preparada, digo, aquí ve, a ver por onde me dan. Pero bueno, é parte da vida, do proceso, además é algo absolutamente cíclico que creo que se repite e se Sí, repetirá. sí, hasta o fin dos días. Hasta o fin dos días, exactamente. E así debe ser. Pues creo eu. Oi, acabo de darlle unha leche a isto. Non hai problema, non? Están a prova de bombas. Están a prova de bombas, sí, sí. Total. E despois o tema do medio e ventre, que pa cando sala este podcast supoño que xa saliría, que é o tema no que che invitei. Sí, que bonito. E... Que emocionante, eh? Sí? Sí, sí. Eu, cando me chamaches para este tema, dixen eu, que me dixeches, estaba pensando alguén que puidera cantalo e tal, porque non me vía eu cantando isto No, e tal. para nada. E eu dixen, mi má, tía, que forte, eh? Sí, porque eu sentí moi propio, como algo así como moi propio. De feito, outro día, cando volvín a escoitar, que me mandaches, vime aí como se fose unha mestura entre min e ti. Hostia, que boa. Sí, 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 como unha... Como quixen facelo desde ese sitio no que eu era eu, pero a través de ti. E eso gustoume. Dixen, pues, gústame verme así, no, en ese sitio. Que guai. Quedou moi bonito. Sí, sí, Hai algunhas cousas que creo que aínda lle vou a cambiar antes de que sala, pero... sí, bueno, é normal, porque cando Eso un era un disco... premaster aínda, creo que aínda lle vou facer Sí, aí uns camiños. unos comiños. Pero sí, ventre... A mí o que me gusta da túa música é que, vindo dun sitio ortodoxo, entre comillas, como que a levas a un sitio non ortodoxo, non? Que como que respetas moito de onde vestí estéticamente, pero está todo o que ti eres, non te negas a cantar. Tes un disco como moi ecléctico, non? Pero sí, creo súper. que eso, que tamén o que mola é eso, non? Porque é un disco de verdade, non é un disco pensado con un son, non sei que, un non sei cuánto. É o teu E é o son. primeiro, tía, sabes? Pero está moi ben, quero E decir, quería darlle lugar a todo. a todo que E eres ti. despois xa veréis se me apetece solo centrarme nunha cousa e explorala ou así. Pero era o primeiro, entón non me tiña sentido xa
compartimentarme. Eu síntome moi identificada con E iso. dudei 1000 veces, porque, por exemplo, as cancións que máis me identifican realmente son as últimas que fixen, que son as máis raras, e unha delas é Ventre. Sí. Sabes, para min son as cancións máis guais do disco. As que realmente creo que aportan algo que eu non sei siquiera que género é ese, pois non Da sei igual. exactamente. Pois, Porque eu unha movida. sou moi defensora disso, é dicir, creo que unha creadora, ou cando fai a súa música, debe de fuxir dun xénero, ou incluso en algún momento sentirse absolutamente identificada con un xénero e abrazalo como tal. E despois noutro momento, non. Sí, sí. É como, eu penso moito, pois a veces fago un tema de electrónica pura e outras veces quero facer algo absolutamente acústico e que me leve a un sitio totalmente diferente e non pasa nada, porque esa tamén son eu. Sí, sí. Sí, sí. Sabes? importante. É importante, sí. É importante facelo desde onde a ti che naza no momento en que che naza. E o que diste, e este é o meu primeiro disco e este todas son eu, Claro, e despois sí, xa isto verei todo. a onde me quero ir. E despois xa verei, totalmente. Sí. Vamos. Pero é valente. O fácil sería, Sí, pois... hai que reafirmarse, porque unha vez máis, como falábamos antes do podcast, houve 1000 voces que me dixeron que eso non tiña puto sentido. Bueno, totalmente. E máis que cho van dicir. Claro, era en plan... O sea, por que ese interludio en inglés? Non podes, se estás casi cantando casi todo en gallego. E despois, non sei que tal... Tens que posicionarte, tens que elegir. E 1000 veces dudei, 1000 veces volvín a refacer o tracklist do disco, 1000 veces lle din a volta e dixo, pois non é honesto, non me dá a gana. Que máis dá, tío? Da igual. Que máis dá? Da igual. Sí, totalmente. É dicir, eu opino exactamente o mesmo que a ti. E veño de aquí, veño deste inglés, porque eu veño de cantar en coros gospel. Sí. E a min a primeira música que me impactou na miña vida, pois non foi a música tradicional. O sea, e non o digo nin por ben nin por mal, é que non lle cadrou. É que eu criei-me con ABBA, con Whitney Houston, claro. E iso foi o que se escoitaba na miña casa 24/7. Pero cal é o problema? Claro. Entón, eu empecé cantando en inglés. E cantei en inglés moitísimo tempo. E a miña forma de cantar está moi configurada tamén pola música inglesa, que se canta dunha certa maneira, da que eu estou moi influenciada, non? Americana, sobre todo. Claro, en plan, pasa ya Anastasia Zurcher, pues joder, pues vimos as dúas do soul, do funky, non sei que, pues temos ese... A que anos te viñeches pa aquí? Moi pronto, vinme aos 4, pero meu pai quedouse. Entón, volvín a Suiza todos os anos da miña vida, como 3 meses, polo menos, ao ano. Claro. O sea, non me desvinculei No. de todo. Pero bueno, nos Alpes cántase como Heidi, de aí non teño moita influencia. Híjole, en algún momento rescato. Igual sí. De Yodel. Pois Ventre é unha canción que me flipa, que teño moitas ganas de sacar e que quero que sala en primavera, agora estamos en febrero, é a seguinte canción que me gustaría sacar. E en Ventre fálase de ter como consciencia das que viñeron antes, de ter consciencia do repouso que ten na túa vida as ideas que anclaron coas experiencias que tuveron as mulleres que viñeron antes, porque eu empecé a ter unha búsqueda interna moi grande en un punto da miña vida e unha das cousas que fixen foi o árbol genealógico, non? Sí. Porque me daba a sensación de que non conocía a miña familia. Porque tamén é moi gallego isto de que non se falan as cousas, non se fala nada. Nada se fala, non? Eso é un temón. Entón, as cousas que sabes sobre os teus antepasados son... Eu sei bastantes cousas. Esa anécdota Sí. que se repite sempre, pero esa. Entón, eu empecéime a preguntar por que son así, había cousas que non entendía de min e non tiñan sentido lógico na miña cronología, como isto ven de antes, non sei de onde, pero estou arrastrando un conflicto que non é meu, un dolor, unha cousa, que isto a quen lle pasou isto? Porque a mí non me pasou, pero estou sufrindo os efectos de eso, non? Entón empezas a mirar, pues naseu tal día, morreu tal día, vale, pues por que morreu esta persona? Vale, e esta persona estaba contenta, era feliz. Como era a vida desta muller? Pues pasoulle isto e isto e isto. Guau. Pues pasouse desto, pero isto nesta familia non se fala. Moi ben. Pois a min, eu estou sufrindo eso. Claro. Que fuerte, pois eu estou sufrindo os efectos da tatarabuela. Falar non se falará, pero isto sigue vivo. Totalmente. Que é moi interesante. Entón, Ventre ten como 3 partes a canción. A primeira é como de unha muller
adulta, que xa pareu, non? Entón eu escribín esa letra que me encantaba con unha forza, con un rugido, pero da crudeza de haber parido, non? Sí. Isto non é realista que eu cante isto. Sí, a mí eso xa me dixen, se Claro. chamar a alguén que o fixera, non? Claro, desde o futuro, pero claro, entón, eso que me dis de sinto que me mesclei contigo, Sí, ao final, total. eu sinto que na canción simbólicamente é como se viñera a eu do futuro Sí. a gravar a primeira parte. Sabes, que neste caso collestes como ti ese sitio. E que quedou, tía, o sea, flípame tanto como quedou. Quedou moi ben, sí. Tía, e foi unha cousa que fixemos como viñeches, no, xa o gravo ahora, non sei que tal, Sí, veña, sí. enséñamos xa o gravo, que senón non sei xa se terei tempo, non sei que tal. E joder, quedou de putísima madre. Sí, porque fixemos máis desde o rollo máis da esencia, no? Que ti me decías, non, síntete libre para tal, pero eu tamén me quise meter aí nesa estética melódica que tiña, que tamén para min era un pouco diferente, pero que tamén me levaba a un sitio que era un sitio común contigo, no? Está ben, moi guai, quedou moi ben, estou moi contenta. Ahora xa, en este momento, xa cando saia o post, a xente xa pode escoitar. Sí, eu supoño que xa estará publicada, porque... Ou non. Ou non. Ou non, estamos falando de algo que salirá, non se sabe, porque cambio de opinión moito. Xa, hostis, sabes que? Isto que acabas de decir gústame moito. Permitirse mudar de opinión neste mundo é tan difícil, neste mundillo artístico, donde todo leva unha planificación brutal. Sí. E que tal, é dicir, temos que permitirnos mudar de opinión. Que é algo que eu digo, pois agora vou facer isto e facer isto. E digo, pois a mellor, dentro de 2 meses, xa non quero. E non pasa nada. Cando chega o momento, sí, dis, hostia, pois Que é algo que parece que... É que, como cambias de opinión? É dicir, porque cambio, porque estou no meu dereito. Estou vivindo. Porque estou vivindo. Porque estou viva. E isto que acabas de decir, hoxe para mí é unha aprendizaxe. Onte dixenlle unha amiga, permítete mudar de opinión se isto que esta decisión que acabas de tomar non te fai feliz. Porque, dices tú, pois sairá, pois a mellor saiu, pero a mellor non, porque igual mudei de opinión. Encántame, iso bueno ter en conta, Marian, para sempre. Vou quedar con iso. Sí, tía. Permitirse mudar de opinión, sí. 100%. Pois sí, pois esta canción parte... Pois a mellor está ou non está. Sí, a mellor está, pero queremos que sí, porque é moi bonito. E é unha das preferidas. Ven como desa tribalidade. Sí. Do útero, do corazón, ten unha parte no medio que aínda que é electrónica agora é moi tribal, de aquelarre, de reunirnos todas fantasmagóricas, de meiguerío. E a parte final, que en realidade para min é como un mantra importante e un proceso terapéutico que tamén vivín. O sea, eu cada vez máis falo coas que estuveron antes. Moitas veces, cando me encontro con dificultades. E dixolles, joe, tío, botademe un cable, que vos isto tamén non pasaches. Claro. Entón, na parte final dixo todo o rato pido permiso, non? Pido permiso para liberar, pido permiso para sanar, pido permiso. É como, tío, supoño que vos tamén non necesitabades cando as pasastedes, non? Veña, que se acabe aquí ese dolor, que se acabe en este momento. Entremos a unha dinámica nova en todo, non? Como muller, nas relacións, en como nos relacionamos co outro. Teñamos a oportunidade de acabar xa con esta visión, con este sentirnos super sobrecargadas e que somos nós as que levamos o timón de todo e dádeme o permiso, porque eu estou no intentando de acabar con tantas cousas que me pesan, que me fan doer a espalda tantísimo xa, de ser a que pode con todo, con isto, co outro. E é unha canción moi verdadeira para min. E, non sei, conéctame con algo, con un lugar tamén, non sei, de ocupar o espacio que me pertenece no árbol. Sí, na túa familia, non? Estou aquí, non arriba, nin abaixo, nin... Bueno, no sitio que che toca. No sitio que me toca, sí. Sí, está ben, pero intentando liberarte do peso, a mellor das que estiveron, non? Sí. Bueno, algo fixemos. Algo sí. Eu penso na miña nai en min e digo, mi madriña. Sí. Algo de menos peso teño, Bastante menos, diría eu. Sí, bastante menos peso, sí.
Guai. Pois eu creo que podemos ir acabando. Pois creo que sí. Como o sintes? Moi ben. Sí. Eu creo que xa falamos bastante. Non sei se nos queda algo... A min, unha das preguntas que había aquí, Sí. que non sacaches, era se tuveras que definir o teu momento actual con unha canción, cal escollerías? Con unha canción das miñas. Das túas ou de outra persona? Pode ser a Macarena, por exemplo. Sí, non sei, a ver se Ou ahora, Sarandonga non claro, vamos a tería comer. que telo teríasmo que ter preguntado estes días para que me dera tempo a pensar. Pois con moitas, supoño, porque eu realmente creo que ao final se repiten as mensaxes, no? En casi todas, pero eu creo que me quedo coa temática de Oda, que é un dos meus últimos temas, que Escarallome moitísimo. sí, porque tías pensado cantala. Tía, porque estou en bucle con esa canción. Pois co retroso que quero aceptarme en cada tranco que me asusta, sen mancarme nos afectos, sen fuxir dos desperfectos, confirmar que sigo viva. Sí, un pouco un decálogo, no? Que eu lle escribo a unha amiga, pero a través de... Que decir, que eu escribo a través da vida desa amiga, que é unha vida na que todas podemos sentirnos identificadas, no? Que ten que moito que ver co que che decía antes, no? Co poñer os cuidados aquí como o motor máis primixenio e como o máis importante da humanidade dende logo, dende o minuto cero, e que nos olvidamos tanto de iso, no? E tamén dende a madurez, no? Pero non quero descuidarme, o sea, e tamén teño desexos e quero seguir conservándoos, pero non vou a fuxir das miñas responsabilidades porque esa sexa a miña prioridade. Sí, é como encontrar É como encontrar o equilibrio. o término medio. No, o equilibrio de todo, no? E para darme conta de que estou vivindo plenamente, de que non estou vivindo por unha necesidade imperiosa de vivir, sabes? Sino que estou vivindo consciente de que estou no camiño e que sigo viva. Sí. Tía, empecé a gravar este podcast e quedeime afónica. Quedámonos afónicas. Quedámonos afónicas, joder, tamén estamos connecting people aí. Sí, connecting people. E estuve en bucle con esta canción. En bucle. En bucle total. E dixen, Dios, refleja tanto este momento que estou vivindo e é tan bonito e tal. Dixen, en canto me poña ben, voulle facer un cover ou algo. Cando poda volver a cantar. Pois que ben, pois que me fai moitísima ilusión. E ao final, deille unha volta e onte, dixen, veña, xa lle sacara os acordes hai tempo. E, bueno, máis ou menos, algúns están cambiados. Sí, da igual, porque vale todo, eu sou moi aberta para iso. E dixen, se sale a oportunidade, canto con Guadi, porque que é unha canción que me flipa, tío. Bueno, eu creo que é unha canción, curiosamente, que ten bastante texto, pero... Bueno, pero porque ti eres moi poeta. Cousa... Bueno, moi mala poeta. Tía, escribe súper ben. A mí pareceme que escribe súper ben. No, eu creo que escribo... No, para nada. Eu que non me considero nada poeta, sino que eu penso como escribo outra xente e digo, mamá, como escribe a xente. O que pasa é que eu escribo desde ese sitio. Tía, escribes guai. Non, escribo desde un sitio, pois, bueno, pois que non é ortodoxo, que non é moi normativo, que non leva tampouco uns códigos, sino que escribo desde o meu sitio, desde o meu imaginario, que xa é meu. Entón, bueno, pois así escribo eu. Creo que ao final iso é o que decíamos, o máis honesto que podemos facer, non? Sen máis. E bueno, cando escribín esta canción que me saiu absolutamente de tirón. Me encanta. Puxenme a escribila e fui escribir, logo sí que pulín certas cousiñas de... Pero realmente saiu así como escribila moi de tirón. E bueno, escribí a piques de cumplir 50 anos, no? E digo, vaya decálogo de intencións, que é como, decíame unha colega, no? É dicir, como unha continuidade de xa de vida, no? Iba a decir agora, a min recórdame, é como... Pero claro, ese estribillo final, sí, é como, hostia, non desde ese sitio happy, no? No,
pero é como, volvo a vincularme con este mensaje inicial, que aparte igual probablemente sea unha das túas cancións máis conocidas. Sí, pero curiosamente é unha adaptación, porque non é unha canción miña. Cal, Chea de Vida? Chea de Vida, non. Ah, fíjate. Eu nunca escribiría Chea de Vida. Ala, que fuerte. Esto É unha vai a quedar adaptación de un... de unha canción de un amigo meu. Ala, que boa. É unha adaptación que eu fixen dese, Vale, del tema vale. dese. Co seu permiso, evidente. Sí. Porque eu creo que nunca escribiría, e menos naquel momento, cando Vale. sai Chea de Vida, Vale. que eu escollo facer esa adaptación dese tema, que evidentemente cambiei moitas cousas e as levei un pouco a meu. Porque eu non podían escribir en aquel momento Chea de Vida, pero sabía que quería que houbera un tema así. Mira que como é. E ao final é un dos temas que máis coñecidos, bueno, Matriarcas, se cadra. Sí, pero entre Matriarcas e Chea de Vida son Chea de Vida é que é un tema que se cantou máis a nivel, porque é un tema moito máis happy. Sí, moveuse moito por coles e así tamén. Sí. Entón é un Era como tema moi amable. É un tema amable que todo o mundo se pode sentir moi identificado, Sí. con ese. Con isto non. Con isto hai que xa estar en outro sitio da vida. Con Oda, tes que estar en este sitio de consciencia vital, de ter vivido dunha determinada maneira e bueno, pois está ben que ti coa tua idade digas, pois sí que me sinto identificada con Esa isto. canción é como para cantala así en bucle hasta que vai calando pouco a pouco e cada vez entendes máis o que estás cantando e dices, que fuerte. Pois sí. Bueno, pois Damos nada, uns cánticos. Veña, dalle, a ver, sin ensayar ni nada. Está un semitono abaixo. Sí, mellor. Porque para a guitarra éramos un pouco liosa. No, e aparte que e para cantar así tamén. Eu canto a un medio ton máis alto, pero porque non sei por qué. Bueno, porque ti cantas Máis alto. máis altito, non? No, Ok. depende do día. Sí. Foi un delirio, unha quimera, poder reivindicarme na alegría, tratando de sentir que estou viva, sabendo que hai poder. E no percurso dos días sorprendome tan libre, merecida, amando sen pensar noutra vida, sabendo que hai poder. Quero aceptarme en cada tranco que me asusta, sen mancarme nos afectos, sen fuxir dos desperfectos, confirmar que sigo viva. Quero misturar o que me importa co importante, sen xulgar o teu proceso, sen fuxir do meu desexo, confirmar que estou tan viva. Comínme agora unha estrofa. Non pasa nada. E no silencio do amor abrazo a diferenza do vivido, rompendo cada molde establecido, sabendo que hai poder. E no silencio do amor, e no silencio do amor, e no silencio do amor, sigo viva. Estou tan viva, sigo viva, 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 estou tan viva, sigo viva. Estou tan viva, sigo viva. Estou tan viva, sigo viva. Estou tan viva. Así remato todos os meus concertos de Sintes Horizonte, como se non houbera o mañá, e a peña entra absolutamente, eu creo que na mensaxe. Éxtasis. No, eu creo que é como unha mensaxe que todo o mundo se pode sentir identificado, non? Que guai. A pesares de todo, do bo, do malo, das dificultades, dos atrancos, estamos vivas, seguimos vivas e con ganas de seguir vivindo e reivindicando que o estamos, porque a veces hai moitas que non o poden cantar. 100%. Entón, vai por elas, no? Polas que xa non poden decir que siguen vivas e que cada vez sexamos máis as que cantemos isto, no?
Sí, sí, conscientes do privilegio de seguir aquí. Total. Non dando por feito a vida, Non disto dando falo. por feito a vida, sí, Falamos sí. por onte tamén, en plan... Estamos acostumbrados a dar por feito a vida, pero en realidad non sabemos nin cando nos reímos a ir, nin... E canta xente quería seguir aquí e non está. E non está. Así que guai, que guai. Moi afortunada, sí, señor. Sí, eu tamén me quedo con iso. Que Pues guai, moitísimas tía. grazas por convidarme a este, como se chama? A este sofá e a ti, corazón. E a todo o equipo este de aquí, desta xente que está aquí grabándonos e moitísimas grazas. Pois veña, vémonos noutra, ainda che queda chollo. Que xa che di conta. Moi ben. Que guai, gracias. Pues Que guai, tía. Grazas a vos. Ao final ainda lle demos ben ao palillo. Cántate, pues, vamos a